outro programa, por tanto, non vos asustedes. Segunda consideración, cando eu cheguei ao que eu vivo en Madrid, a miña familia está en Pontevedra, estou cruzando entre Madrid e Pontevedra, e onte tocou por unha homenaxe ao meu pai estar en Pontevedra, e a rematar as 8:30, tiñamos para cá, tardamos bastante en chegar, decateime do grande e distinto que é o noso país dende a costa ao interior. E cheguei aquí abrallado pola mañán, pola paisaxe, polas montañas, polo verde, choveu dabondo, pero ainda se agradecen días soleados. Dixen eu que en Galicia hai moito que ver, e un dixome en no barco en Valdeorras hai moito que beber, pero con sentido. E terceira consideración, estou vendo unhas camisetas negras maravillosas, o godello de Valdeorras, ou Mencía, Valdeorras, viño de Valdeorras. Se tedes unha XXL ou unha X Super, eu póñoma durante o pregón. Se ven alguén aquí con unha camiseta, eu me poño ahora mesmo, bueno, pois ahora me traen a camiseta, pois ahora se me traen a camiseta XXL Super, se pode ser, por favor, eu me poño encantado a camiseta mentre vou falando, e cando chegue, pois, paro de falar. Bueno, moi bons días a todos, moitísimas grazas por invitarme, para min é un placer estar aquí na vosa terra, é un placer, ven a camiseta, bueno, pois mira. ¿Dónde va? Bueno, como decía, moitísimas grazas. Bueno, é XX, pero non a Super, noto unos costados. Bueno, decía que moitas gracias a todos por invitarme, por convidarme a estar con vos, entre vos, coñecer a vosa terra, tan longe da que vivo eu, darme este agasallo de poder falar do viño desta terra, incluso cando o traballo se complica, no meu caso, de tal xeito que nin sabes no día no que vives, ou se tes unha noite que moderar un debate en Euskadi, chapurrear o catalán para pôr un pouco de sentidiño en Cataluña, ou marchar de súpeto a Bruselas para un programa especial naquela Torre de Babel que é a capital comunitaria. Ou incluso precisamente por iso, en momentos nos que a presa nos desnorta, mellor baixar unha ou dúas marchas e andar un pouco máis devagar. Cando me chamaron para estar aquí, Jorge chamoume, dixen sí de entrada, de saque. Como rexeitar vir ao Oriente de Ourense a ter carta branca para catar toda a carta de viños que te poña por diante de adega en adega. Daquela, sen embargo, non me decatara de que se viñan por diante meses moi complicados e duros de traballo, nada menos que 4 eleccións en 5 meses, cos seus respectivos debates, entrevistas e programas especiais. Nunca, de verdad, nunca me vin nunha semellante. Por iso, cando se achagaba o día de estar aquí entre vos e nin siquiera empezar os primeiros párrafos deste pregón, decidí tirar pola rúa do medio e recurrir a eso que agora chaman inteligencia artificial, que ten moito polo que se ve de artificial e moi pouco de inteligencia. Así que busquei a axuda dun informático de Televisión Española, e lle preguntou por min diante eu ao programa de inteligencia artificial. Eu lle dixen, prepárame un pregón para el barco de Valdeorras. O ordenador en cuestión pediume antes varios datos, que quen era ese tal Valdeorras, o dono do barco, que canto medía de proa a popa, é dicir, de eslora, canto de babor a estribor, é dicir, de manga, si era de vela ou de motor, si era de pesca, de mercadorías ou de guerra. Entón, dixen eu ao meu amigo que non se preocupara, que xa me encargaba eu de facer o pregón. Eu de viños sei o xusto, o meu baremo está en dicir rico ou non rico, me gusta ou non me gusta, e punto. Lembro que hai uns anos leváronme a unha carta onde un grupo de xornalistas tiñamos que louvar as bondades dunha adega precisamente daqui, das terras de Valdeorras. O meu carón, un xornalista gastronómico especializado en viños, estivo uns 5 minutos probando goliños pequenos, cheirando o seu aroma, remexiendo a copa, mirando o trasluz, as súas tonalidades. E logo comezou a falar sen parar dun suposto retrogusto a foitos do bosque, aromas a vainilla, un deixe a regalir,
un transitar aterciopelado, reflexos color tella, color vermello, color cardenal, non sei cantas cosas máis viso que el home que eu non era capaz de ver, sentir nin chegar por ningún lado. Todos aplaudiron a súa docta explicación e disertación cando o director da cata mirou para min e dixo: Fortes, o teu turno. Eu levanteime como puiden, puxen a copa ali, mirei un anaco aí ao trasluz e a porena dunha sentada. Entornei os ollos e me sentei. E me dixo o director: No, Fortes, cal é a tua opinión? E eu lle dixen a mesma do que acaba de falar. Houbo risas, pero non volvín ser edificado. Os viños, na miña modesta opinión, deben fuxir do artificio, como nós debemos fuxir da inteligencia artificial ou das explicacións engoladas. Os viños son, sobre todo, un elemento máis dunha tarde de conversa cos amigos, dun xantar, dunha cea ou dunha tarde morna a pé dun río ou nun outeiro no que divisar a liña do horizonte. O viño é algo máis que natureza, é moito máis que natureza, é o produto da civilización, da humanización da paisaxe, dunha liña de socalcos e de bancais, a maduración de vagar das uvas tintas e brancas, das súas follas que se reviran cara ao solpor en tonalidades ocres e vermellas segundo avanza o estío, a proba do viño morto, a proba do viño novo, a proba do viño trasegado. Todo iso é moito máis que a cultura do viño. E se en algún lugar ten sentido falar de humanización da paisaxe e da civilización que aporta o viño, é aquí, neste terreo, nestas terras, ás veces agreste, dominado pola acción do home dende hai xa máis de 2000 anos, para poder abastecer a Roma do mellor dos seus campos, dos nosos campos. Roma deixou nos os galegos, a Galicia como país, dúas grandes pegadas e herdanzas. Primeiro, a nosa lingua, o latín transformado en séculos na lingua galega que nos convirte en pobo. Como di Álvaro Cunqueiro, gran amante do viño por certo, nós existimos por obra e gracia do galego, e cando os nosos nenos deixen de falalo, nós deixaremos de existir como pobo. Eso temos que ter moi presente. A segunda herdanza que nos deixa Roma é esta que estamos hoxe exaltando aquí, na comarca de Valdeorras, como se fai en todas as comarcas de Ourense, do Ribeiro a Ribeira Sacra, de Monterrey a Valdeorras. Din que Ourense é a provincia da auga que xurde da terra, que non hai caso semellante ao que aquí acontece con Burgas e Burgos. Poderíamos dicir aquí tamén que esta terra, como din que fixo Jesús hai máis de 2000 anos na agora masacrada Palestina, soubo convertir a auga en viño para se converter na provincia de España na que hai máis denominacións de origen vitivinícolas. Un viño, o de aquí, louseiro, granítico, cunqueiro, que era tamén de falar pouco engolado e si recio, falaba dos viños de Valdeorras como cabais e serios, anchos e severos, coa medida da boca cando se está comendo forte e suave cando con il calmas a sede morna, o doce aceno o que unha man aviga busca o apoio no teu ombreiro. Para iso sirve o viño, e máis o destas terras, nas que aporta a mineralidade eléctrica do granito, como dicía antes. Viños feitos en latitudes superiores aos 700 metros, con chans de lousa que apoyen o calor do día e que traspasan as uvas para unha maduración tépeda e nocturna. Para que hoxe isto sexa así, foi necesario que alá pola metade do século pasado, tras ser recoñecida a denominación de orixe de Valdeorras, se seguise unha laboura de decantación das mellores uvas, dos mellores froitos. Nos brancos, os galegos, nós non temos competidores. Os viños galegos nos brancos non teñen competidores en todo o mundo. Niso somos imbatibles. Se nas Rías Baixas querían o albariño, e no Ribeiro Treixadura, aquí temos a excelencia do godello recuperado nunha labor xorda cando estivo a piques de esmorecer. Oxe o godello que se planta noutros lares leva o ADN de Valdeorras, da Rúa, de Larouco, do Barco, do Bolo, de Petín, de Rubiá, de Vilamartín, de tantas comarcas desta terra, acompañados en algún cupás de alta gama con Dona Branca e Palomino, pero no que a uva godello marca a diferencia. De feito, Valdeorras é a única denominación de orixe que permite etiquetar un viño como godello se é monovarietal. Polo tinto temos a uva raíña dos viños tintos galegos, o Mencía, que tamén afunda as súas raíces na época da dominación romana. Xunto ao Mencía aparellan os seus peitos, que diría Pondal, o Sousón e o Brencellao, ou incluso algo de vides non autóctonas, pero que aquí botaron raíces como a Garnacha e o Tempranillo.
Pero igual que nos brancos todo ello, nos viños tintos que remexemos cunha cunca como facía Cabanillas, cunha cunca de viño espadeiro, unha cupa orientada contra o sol antes de apurala, a Mencía é a raíña indiscutible dos tintos galegos e de Valdeorras. Hai xa uns cantos anos, o escritor Carlos Casares, o que por sorte coñecín de rapaz, díxome que nunha cata un amigo do outro lado da raya, nunha comarca portuguesa na que presumían de ser o mellor Mencía do mundo, dixo antes da degustación por si había dúbidas: o noso Mencía, o do norte de Portugal, é o mellor do mundo. Deronlle a probar o Mencía de Valdeorras e dixo: confirmo que o Mencía portugués é o mellor do mundo, pero o voso é bastante millor. Foi o que dei dicir. Amigos e amigas, non vou dicir que viva o viño porque vai de seu, pero si decirvos que para min é un placer, unha honra, un honor estar aquí, botar o día probando, bebendo, creo que sen pagar por privilexio de pregoeiro, todos os viños que me poñan por diante ata que a miña muller diga basta. Pero mentras chega ese momento que chegará tarde, bebamos e comamos co pan da terra, e bebamos co viño da terra, e co pan que se fai aquí, que xa se sabe que con pan e viño faise o camiño. E os de Valdeorras, os camiños de Valdeorras, sempre levan a Roma. Moitas grazas, obrigado, Valdeorres de corazón, e xa que sempre remato todas as noites con sentidiño, bebamos viño, pero con sentidiño. Moitísimas gracias. Muchísimas gracias, Javier Fortes, pregón excepcional, como creo que a todos imaginábamos que iba a ser.